poden caer equipos de categoría superior, eu digo a Changui que tamén poden subir equipos da terceira división cara a segunda división B. Dous candidatos enfrontábanse esta tarde na Malata, Racing e Compostela, houbo empate a 0, e de cronista vai nos a facer Xosé Luis Mosquera, que estivo ali na bancada vendo o partidos. Para resumir, creo que se vai a ver nas áreas estuvo máis incisivo e millor o Racing de Ferrol, que gozou de moitísimas ocasións. É increíble que neste partido acabara 0-0, porque o Racing tuvo moitísimas ocasións. Un equipo que aquí vemos o primeiro tiro a pau, hubo 3 tiros ao pau. Un Joselu que o vin moi ben, un equipo que traballou. El despois tamén me sorprendeu o Compos, un equipo que baixa a pelota, que xoga e que falla un penalti. É o terceiro penalti consecutivo que falla. Velos pelexando polo ascenso, despois de velos en directo? Os dous equipos? Sí. Eu creo que van a estar os dous equipos aí, porque a min o Compostela me pareceu un equipo de xogadores baixiños, pero que non se arrugan, que queren ter a pelota, e que fan as cousas con moitísimo sentido. Este é o penalti que creo que é claro. Antes hubo outro dudoso de Aseoane. Pero, bueno, repito que é o que pasa con estes partidos donde ti eres millor e chegas máis e fais máis dano, pero que o Compostela, se chega a marcar este penalti, se pon por diante do marcador. Pois Santi, 3 lanzadores diferentes e ningún dos 3 nas 3 últimas jornadas. Un paradón. E que Diego fixo 2 paradóns no partido impresionantes, porque o da primeira metade a Saro tamén foi espectacular. E o Racing, o que dicía Mosqui, pois que tivo ocasións ata o final. Fixadevos nesta de Armental, nesta de Seoane, e que Seoane tivo dúas ao traveseiro. E na última de Juan Antonio. Pois non houve goles e chegaba o WhatsApp de Mosqui, increíble que neste partido non houbera goles. Pero valeu a pena ver este partido porque é o que decides, é un partido que sabes que vai a ser de un nivel máis alto que da